Moi boas, María. Hola, Marina. Que tes hoxe entras mans? Hoxe comezamos con ervas. Mira, Herbas. María das Ervas e as Ervaxeiras do Caurel, crónica da cultura popular dunha terra extraordinaria. Pois, por certo que sí, é moi rica en o que son plantas, árbores, bosques, hai de todo. Pois precisamente María das Ervas, que en realidad se chama María Moure de Oteiza, pois é unha farmacéutica que, bueno, está licenciada en farmacia pola Universidade de Santiago, pero aparte de iso, pois adicouse a investigar na zona do Caurel, porque é unha zona, é o que ti dis, moi rica, pero ela en concreto máis gustalle moito, pois dedicouse a investigar un pouco sobre esta etnomedicina, di ela, non? Arredor de todas esas plantas. Entón fai un percorrido polas plantas, por xente, por fala de, xa ves que trae moitísima fotografía tamén, porque fala da xente que axudou Que tamén nas axudou súas a topar investigacións, a cas topar que as plantas, efectivamente. as Pero non ervas. só eso, senón que ademais este libro, a ver, o fío condutor é como un catálogo de plantas medicinais, pero tamén aparecen refráns, expresións populares, lendas, todo arredor Sí, algo así, como con deste esta mundo. planta curarás non sei que, con esta Con outra sanarás estas. un non sei canto, non? Bueno, algo de eso Destos ditos dos ditos populares populares. que sempre teñen algo de sabiduría, non Sí, vamos a no, está claro. decir que non, Por non eso se che di digo que que ela. se din por decir, non, Por non. eso che digo que ademais eso, fala de toda a xente que axudou, Vexo que que é contou unha un pouco todo coidada eso. edición Sí. porque é de Teófilo. Teófilo, sempre ten esa sensibilidade para sacar libros tan Sí, bonitos. moi ben Este moi editados. de agradecer por todo o que conta. Lévanos a un paraíso natural, que é Sí. o Courel que temos tan preto de nós e que moitas veces non vamos a velo. Como todo, non, o que Como temos todo, o cerca que que nos máis pasa preto máis temos é o de desapercibido, tal. sí. Sobre todo eso, que tamén ten a súa práctica, non? Porque sabemos con algunhas plantas o que podemos, o que nos benefician. Pois parece unha boa idea. María Das Ervas, das María Ervas, das iba a Ervas decir das plantas, das Ervas, e as Ervaxeiras do Caurel. pois xa saben, ademais bonito de ver e seguro que é moi, non seguro, moi interesante todo contigo.